Sabíades que hai unha alternativa aos presupostos presentados polo Goberno de Pontareas, formado polo Partido Popular, a CIP e Independientes Pontareas? En anteriores vídeos xa analizamos en que quere gastar os cartos a dereita. Hoxe vos contar como sería un modelo diferente. Primeiro, nos impostos. Modificaríamos a estrutura da subida do IBI para que pague máis que máis patrimonio ten e que a subida non afectase ás familias traballadoras. Continuamos pola vivenda. Mentres moita xente ten que marchar e non se imagina vivindo en Pontareas, propoñemos investir en crear vivenda pública accesible. Queremos que a mocidade poida vivir aquí, sen ter que buscar un futuro noutras vilas. Ademais, as parroquias non poden ser esquecidas. Priorizamos en investir no saneamento, un dereito básico que non pode esperar máis. Non é un luxo, é unha necesidade, e a alcaldesa vai moi tarde para cumplir a súa promesa. E a luz e o desenvolvemento económico? Pois ben, queremos montar comunidades enerxéticas que reduzan os custos e a súa vez sexan sostibles. Menos gastos na túa factura e máis respeto polo medio ambiente. É posible. Por outra banda, por que no Concello seguimos sen ter un transporte público decente mentres o Goberno non fai nada por atallar este problema? Propoñemos conectar as parroquias co centro e, ademais, dar opcións reais de mobilidade para as traballadoras dos polígonos da nosa contorna. E sin esquecernos tamén das persoas mozas, debemos habilitar máis espacios para ocio, como aceros del TEA, e desenvolver actividades dende a mocidade e para a mocidade. Estes orzamentos alternativos plantexados pretenden poñer as persoas no centro. Non é o que Pontarea realmente merece, só queda priorizar onde gastar os cartos, en privatizacións ou en servizos públicos, en publicidade ou en vivenda, en empresas afíns ou en dereitos para toda a cidadanía. En PEC témolo claro e temos alternativa.